Buenas tardes a todas y a todos. Tenemos una satisfacción doble en este momento, porque aparte de tener la presencia de la persona convidada a que llevara a cabo este acto cívico, topándonos con la circunstancia de que o Concello de Ourense está representado en este momento por o seu alcalde en función que é a persona que vos vai a dirigir a palabra. Eu quero facerle a este momento un recordo en función de que Bóveda Ourensano e Bóveda Pontevedrés cambiamos juntos como natural voy a convidar al representante de la alcaldía de Ourense que en este momento vai a asuncións de alcalde para que vos dirixa a palabra en nome da Corporación Municipal Ourensana. Por favor. Muy boa tarde a todos e a todas neste cemiterio. Como cada ano, Ourense súmase como fai na conmemoración da data do nacemento de Bóveda a homenaxe ao noso ilustre fillo predilecto da cidade que tamén é da provincia, unha homenaxe sinxela que celebramos o pé da súa casa de nacemento, a carón da casa do concello, e queríamos nesta ocasión pois acompañar a todos os que cada 17 de agosto celebramos, conmemoramos, mellor dito, o día da Galiza da Morte. Bóveda une as dúas cidades, a cidade de Ourense, onde naceu, a cidade de Pontevedra, e nas súas proximidades foi fusilado. Neste 75 aniversario, o Concello de Ourense ten a honra tamén de participar con todos e todas vos desta conmemoración para que non se esqueza Bóveda nunca e que Bóveda estea presente sempre nas nosas vidas. Celebramos hoxe a Galicia viva, o día en que lembramos a Galiza mártir, para que as dores viren en placeres e a represión en liberdade. Estar aquí para min é unha honra e agradezo moito a Fundación, a todas as persoas organizadoras deste acto de memoria pola liberdade e polo cambio que vire a morte en vida e o odio en amor, como nos ensinou Alexandre Bóveda e a súa muller e a súa xente. Eu li onte a noite a carta de despedida de Alexandre a súa muller Amalia. Viviña, chamáballe, pequeniña, sé ti a máis valente de todos. E dicíalle, como é obriga das boas mulleres na nosa historia, que tirase pola vida e mirase e acochase os pequenos, as pequenas e os vellos. Pero ela era a vida, a súa viviña, pequeniña, cos diminutivos afectivos, e hoxe estamos celebrando o Día da Galicia Vida, Viviña.
Ben, e sen máis paso a ler uns textos que lembran o esforzo, esta loita pola vida mellor, pola mellora da vida cada segundo das mulleres. Mulleres de asasinados. Meu avó materno viviu a inminencia da morte por loitar no exército da República, mas salvouse grazas ás accións de miña avoa que o libraron a él da morte e o libraron e a libraron a ela de ser muller dun asasinado. Mas as moitas mulleres de asesinados polo fascismo, tras xuízos ilegais ou ilegais paseos, non tiveron esa sorte. A muller do asasinado Alexandre Bóveda, Amalia Álvarez Gallego, a muller do asesinado Camilo Díaz Baliño, Antonia Pardo Méndez, a muller do asesinado Xaime Quintanilla, Ánxela Ulla Franqueira, a muller do asesinado Roberto Blanco Torres, Xulia Sánchez Novoa, a muller do asesinado Rafael Vega Barrera, Teresa Fernández Crespo, a muller do asesinado Francisco Mazariegos, Mercedes Romero Abella, a muller do asesinado Francisco Pérez Carballo, Xoana Capdevielle, e tantas máis mulleres de asesinados foron feridas viúvas de mortos atravesadas pola dor. Algunhas tamén foron mulleres asesinadas elas mesmas. Outras sucumbiron ante o terror e outras sobreviviron loitando contra todo lonxe e aínda no medio do horror. Na memoria da liberdade galaica estarán os seus nomes para sempre. E agora unha homenaxe moi particular a xentes de Alexandre Bóveda. O meu avó era de Ourense, branco de Ourense, e púxolle o meu pai tres nomes. Un deles, Alexandre. Outro, Martiño. E o primeiro, Ramón. Xeliña Bóveda. O terror fascista desatado en 1936 deixou a maioría da xente galaica imposibilitada para a imprescindible procura e vivencia da liberdade. E o mal causado ás persoas represaliadas e aos seres que as querían foi irreparable. A nós só nos queda facer xustiza devolvéndolles a dignidade que lles quitaron, pero que sempre tiveron, e loitar pola liberdade que elas defendían e propagala coa paz, indo moito máis alá. Cando Alexandre Bóveda caeu na caeira, a súa filla maior Xeliña Bóveda caeu con el. E cando derrubaron o piñeiro contra o que asesinaron, correu ao bosque a recoller os seus pitelos. Levaba o seu pai sempre con ela reclamando xustiza, o único que podemos facer nós. Gracias.